Rápido, rápido, rápido. Mira, esto que está sucedendo hoxe é normal. O que? Non sei que o profesor que tarde tanto tempo. Sí, é normal, o mestre sempre chega tarde. É o seu costume. Pero ti levas moito tempo vindo aquí. No, si, a verdade levo este é o meu cuarto ano con este profesor. Ah, pero e logo esta é a clase de primeiro ou de cuarto? No, si, é a de primeiro, o que pasa que, bueno, que repetí en varios cursos. Ah, pero e logo é moi complicado aprobar con este profesor, porque a mí dixeronme que era moi bo, que sei que que temos que dar a clase aquí xa porque non colle da xente, 200 personas ou así, non? Bueno, xa o verás cando comece a clase. Ah, vale. Venga, altas. Pasade para a clase sentarsos. E logo non era que iba vir tanta xente a esta clase. Cálanse xa. Habrá das leventas se non hai dios en vez. A ver, ti, profitante das outras veces. Pois eu mo verbo para ir. Eu parín, ti pariches, el pariu... Para, non ten puta idea de hallar no armativo. A ver, ti, nuevo, sigue conjugado. Nos parimos... Politista. Nós paremos, vos parestes, eles pareron. O que caen carallo de bacalhau se deu de clase de gallego normativo. Que vais aquí rañar o carallo o que vais facer. É que me caso na cona bendita. Eu me quedar reumático aquí, non sei que fan me mandados para aquí. Non é, non entendeu isto xa podía dar outro profesor, porque a mí isto também xa estou, carai. Ben, un que repiteu xa 300.000 veces, que non sei carai fai aquí, xa podía meter preso ou qualquer cosa, total, o que vale. E despois, hoxe xa un outro, non, así, con a raicito rosita, así, é que non sei, tinha unha cara de paro, parecía un plátano. Eu non sei que carallo de cousas me mandades para aquí. Non, é que, si, xa podía comer outro, porque, meu, santillo. Eu tanto parvo non podo con il. É que isto se parecen os parvos de sempre. E estes pabuinos non nos debían deixar entrar na universidade.